Aquí estamos de novo, señoras e señores, nesta sintonía de Troveiros de Compostela, pois, efectivamente, os troveiros. En este caso, Kiko Fernández Otero, Miguel Cancio e un servidor. Recapitulando, sobre todo para os señores telespectadores que se incorporan neste momento a nosa sintonía, temos que decirlles que hoxe, como convidado, temos a un gran tallista, a un gran artista, nunha palabra. Ele é Manolo López Novio, coñecido polo Teixedeiro. E na primeira parte tivemos a oportunidade de falar de algúns de seus traballos, como empezou con 4 anos, cando miraba xa pa os santos. As patacas. Pas patacas, e mesmo dunha pataca, bueno. Mesmo dunha pataca facía xa arte. Facía arte. Bueno. Cando iba... Fillo de agricultores. Cando iba ás vinaxeiras do cura, en fin, o que fomos todos cando... Porque eu tamén fumo naguillo, querido Manolo. Enhorabuena. Moitas gracias. Oye, quieto que imprime respeto, carácter, Eso é importantísimo. Ser monaguillo. Xa sabes que hai escalofóns, totalmente. Cancio, hai monaguillo, no hai monaguillo, e si eres buen monaguillo, en aquella época había muchos pretendientes. Querido Kiko, asciendes a sacristán. Sí, hombre, claro. Que había dos, en mi iglesia había dos. Uno por un lado, otro por otro, el sacristán. ¿Cuál es la diferencia del monaguillo al sacristán? Sí. Pues del monaguillo al sacristán es, primero, que el monaguillo es el que tocaba la campanilla. Y no le dejan tocar ni al cáliz, ni nada, ni nada de nada. El sacristán tiene ya más derechos. Puede llevar las vinajeras, es el que toca la campana, cuando hay un morto, está plan... Eu era versátil. Te acordas? En las todo. parroquias eso acontece. Señoras y señores, Manolo López Novio, pero antes de nada, volvemos como al principio. Hacemos moviola, querida regidora, querida Iria, que cada día estás más guapa. Sí, hoy, y además elegantísima. Sí? Nunca le echáis un piropo. Sí, ¿cómo que no? Súper guapa, guapísima, pero bueno, fuera de lo común. Calla que ya tiene novio, coño. Sí, bueno, es igual. Y además está muy enamorada. Es guapa igual, se puede decir. Bien, Iria, por favor, si eres tan amable, hace un primer plano de ese apóstol que tenemos ahí delante de la mesa del plató, para que nuestros señores telespectadores de nuevo revivan esa imagen. Ahí está. Imagínense este apóstol. Pues el autor está hoy aquí con nosotros, Manolo López Novio. Pero imagínense ustedes, o nos, querido Kiko, querido Miguel, o un servidor, que en nuestra casa queremos tener un busto nuestro personalizado. Es decir, por ejemplo, mi cara, la cara de Miguel o la cara de Kiko, en un busto, ya veis lo que es un busto, ¿no? En una peana. Perdón, más o menos como la que tenía el rey en las Cortes en Barcelona. En las Cortes no, en el Parlamento. Tampoco, Bueno, en el Ayuntamiento. Y Ada Colau cogió y lo retiró. Los el Podemos catalán ya empezó a desconectar. Muy bien, Miguel, muy acertado, sí señor. Antiespañol y anticonstitucional. ¿Dónde estará esa imagen? Sí. Está en una caja de cartón. En una caja de cartón, bien. Pues rey. imagínate que queremos, cualquiera de los tres que estamos aquí, queremos perpetuarnos el día de mañana, logo virán os nosos fillos e o queimarán, pero bueno, como fan estes, o esconden e o carallo, me entendes? Pero bueno, pero mientras esté allí, lo vemos, Miguel, lo vemos, y nada más. Bueno, oye, ¿nos puedes hacer un busto de estes, o sea...? Sí, claro. Sí. De verdad. Se fan encargos, verdad? Suele haber encargos de bustos, non constantemente, pero quizá, aparte do que, digamos, regional e tal, ou religioso, pois quizás sea do que máis hai son os encargos ou bustos ou ben o relieve, que é o retrato en madeira, ou en relieve. Canto tempo che leva facela, canto costa? Home, pois mira, o busto dunha persona, o tempo, podes botar un mes ou dous con el tranquilamente. No, perdón, artista. Hay bustos, o sea, por ejemplo, mi cara sería fácil hacerla. La de Miguel con las gafas es más difícil. No, con las gafas hay que tallar más, ya es más complicado. Eu penso que o de Miguel sería máis complicado porque non vai querer estar quieto tanto tempo. Efectivamente. Por eso, no, pero non é complicado. Porque era superactivo de pequeno. Non hai que estar ali, non. Eso que os faz como con fotos e tal, non? Son un par de fotos, ou 3 fotos máis ben, que as faría eu, aínda que non son fotógrafo, pero bueno. Un bo perfil, un frente por atrás, e logo a pose que normalmente xa ten habitualmente esa persona. A persona que anda de traxe a corbata sempre, pois lógicamente vai a poñer de traxe a corbata, se é unha persona que non, pois telo que poñer. Despois hai outra parte, normalmente estalo facendo e a veces tes complicacións, o sea, aínda que ao mellor... En que madeira o fais? Iso fais en calquer madeira, preferiblemente madeira que non teña unha veta moi pronunciada, como sería o castaño, o castiñeiro daqui ou tal, porque nun busto ou nun retrato,
unha veta desas que che pase pola nariz ou polo ollo da persona, pois desfiguracha totalmente. A que lle fagas o que queiras, pois non se vai parecer. Quen di eso outra cosa. Por eso vamos sempre a madeiras que non teñan un veteado, que son duras igual e tal, pero con un veteado máis suaviño. Por exemplo, o castaño é a mellor para traballar. Como aquela, o castaño, aquela figura maravillosa que nos donache, o buxo tamén, o buxo é bo. O buxo é bo, pero non podes facer un busto dunha persona de buxo porque son trociños moi pequeniños sempre. Non encontras un trozo de buxo. Unha peza tan grande non hai. Outro tema é que un busto non o podes facer dun tronco. Ten que ser a mitade ou a cuarta parte do tronco, que non teña o corazón ese polo medio, porque iso é complicado. En calquer momento podeche reventar. Un tronco de madeira empeza a reventar desde o corazón para fora. Ou torcer ou ter problemas con ele. O castaño é a madeira máis indicada para iso, non? O castaño para un busto non é indicado, para min. Eu prefiero outras madeiras. O castaño é moi bonito, como sabemos todos, é duro, ten un aguante, ten unha textura impresionante, sobre todo veteado. Tamén ten moi boa fama, sin que teña motivo para terla tan mala, pero bueno, non é tanta cousa como se di. Que pasa co castaño? Que antigamente aquí non había as madeiras de importación, ao alcance de todos como está agora. Dese xeito o castaño era o mellor que había. Había algún nogal, había o freixo, había algún cereixo, pero o castaño abundaba moito, era a mellor madeira que había. Hoxe en día non é o castaño a mellor madeira. Falo un pouco en contra de nós, porque sabemos que o castaño sempre lle temos aquilo e tal. Hoxe, para este tipo de esculturas, hai outras madeiras que veñen de fora, que tes uns bloques enormes sin problema de que che vaya a reventar. Repito, nunca vas traballar en troncos, senón xa en tablón, aínda que teñas que facer un bloque de tablóns encolados, que nunca se lle vai notar ni nada, é unha encoladura que tampouco é calquera cousa, non? Pero quero dicir que con esas madeiras sí podes ti facer ahora unha imaxe dos metros que queiras, que non vas ter nunca o problema de que che poida reventar en calquer momento, ou que pasa o tempo é un día con cambio de aire, ainda que esa imaxe pode ter 20 anos ou máis, e ao mellor abre, que é o que pasa con esas imaxes. Un busto, por exemplo, a Kiko. Kiko que é moi quisquilloso, non? Imagínate, pois, que lle fas así un pouco a noticia, un pouco máis tala, o nariz así un pouco máis para arriba, e non lle gusta, e tes que andar tes que ter algún que destos así quisquillosiños. Hai que falar a cirugía estética. Repugnante, é como todo. Que tiene ocurrido, mire, que a nariz parece que sale un pouco daquella forma. Que pasou co que dice Luís? Pasa, a min ocorreume unha vez, quizá fora dos primeiros bustos que me encargaron, xa fai anos tamén, a experiencia vala collendo cos anos, lógico. E había unha señora que me encargou o busto do seu marido, eran xóvenes aínda, de 30 e algo de anos, tiñan un neno de 4 ou 5 anos. E chegou e díxome que, bueno, a ver se lle podía facer ese busto do marido, pero non podía saber nada ele. Dixen, bueno, traiga máis fotografías, non lle podemos facer fotos agora, porque senón xa se entera. Trouxe unhas fotografías todas, hasta da primeira comunión, todas, desde pequeno, todo o que había trouxe unhas. Pagar o perfil. Sí, todo. Eu fun sacando de unhas e de outras, fun facendo tal, fixen un retrato a lápiz e tal, bueno, enseñeillo e dixo, bueno, sí, pois sí, xa se parece, sí, agora está ben xa e tal. E logo puxenme a facelo en madeira e ela viña polo taller de vez en cando, vía, pois mira, agora está ben e tal. Pero un día trouxe un neno, xa cando pensamos que estaba feito, e o neno veu a figura, non sei se a nai que lle había comentado algo, que o neno empezou a chorar cando veo, dixen la baixa. Bueno, pois dixen, mire, imos ter que facernos con máis fotos porque aquí non hai maneira de... Se jodió la marrana. Non hai que meter os nenos pequenos polo medio, claro, é peligroso. Con neno se acosta cajado se levanta. Un neno pequeno que pensou que se iba a encontrar co pai ali. E veu unha figura de madeira cortada por aquí, que non se parecía, seguramente moito, e o neno chorou. Oye, de mujeres? Perdón. E de mujeres? De mujeres, menos. Pero que son máis quisquillosas. Sí se tienen hecho tamén. Pero acabo de contar o tema do... Sí, como foi o do neno. Porque o busto ten moito tamén ten algo aí que é malo de, digamos, que... O que me pasaba con este, por exemplo, non? Que xa non sabía máis que facer con ele. Bueno, ao final o único que me dixo a muller, a señora esta, era onde paraba o marido, a que se dedicaba, como onde xogaba a partida e tal, eu fun, e sin que ele soupera, pois vin como falaba, oínlle falar e tal, e cheguei ao taller e, bueno, aos 2 ou 3 días chamei á señora, xa cando eu dixen, bueno, cambiei-no totalmente. E dixenlle, veña por aquí cando poida, pero trae un neno.
O neno tan pronto chegou pola porta, quedou así mirando e dixo, papá, este é papá, este é papá. Que bonito. Eu ainda non o acabara de todo. Que bueno. E despois, estando eles ali falando con eles, e por iso que aí hai magia no tema dun gusto de tal, e estando falando con eles, deille un retoquiños que as trenchas cortan, claro, na nariz e tal, e o neno estaba mirando para min, e cando me vía cortar, facía como que lle estaba cortando xa a cara do pai, non? E, bueno, aí foi cando eu dixen, bueno, pois agora xa se debe parecer a señora, xa estaban encantados, e ahora é talmente e tal, e tumba. Eso foi a primeira experiencia. Pero, Manolo, unha pregunta. Ese busto que fixeches ao principio valeu para retocar despois? Ou hubo que facer outro? Non, valeu para retocar, sí, porque son detalliños xa pequenos. O pai foi ebanista, un ebanista, que dominaba esas técnicas, ollo, que cando faz unha devastación dunha madeira é difícil de por recuperala, non é como na masilla ou outra cosa. Aí que pasa? Hai que pegar elementos? Non, e os que tallamos madeira ou granito ou mármol, nós traballamos en negativo, ao revés. É dicir, non imos poñendo montonciños e facendo a figura, senón que temos un bloque grande, xa perfecto, limpiño e tal, e o que imos facendo é desfacendo planos. O sea, por iso traballamos en negativo. Imos sacando todo o que sobra, a cuestión é que nós estemos vendo o que hai dentro. E cando chegamos ali paramos. Eu eso aprendi, bueno, cando máis me dei conta de todo isto foi na Escola de Arte xa daquela, a técnica do vaciado, que era pasar unha figura de barro a escayola, pois había ese proceso, non? Tiñas unha figura de barro, facías un molde de escayola, despois un contramolde, despois dentro dese molde metías a escayola, dentro volvías a cerrar, que era a molde, eran dúas partes, o que pechaba, o que a escayola secaba, todo de fora, o molde, con a trencha ibalo sacando, e cando chegabas ali parabas, pero ali estaba realmente, non? Xa vías e parabas. Pois na madeira tens que concienciarte de que é así. E aí é cando che sale, pero traballamos ao revés. Entón, claro, o que me decías ti, Kiko, temos que ter cuidado de non pasarnos. Pero é como, pois, por poñer un exemplo, pois o chofer dun autobús que vai, nunha curva, ao mellor leva 50 ou 60 personas dentro, ou un taxista ou outra persona calquera, non se pode pasar na velocidade, ten que ir con unha certa cautela, non? Por si acaso... Eso que nos contas ti nos lo contou aquí tamén o José Ouro Álvarez, que tú conociches, irmán, que fora discípulo de Castiñeiras, da Sorei. Pero o que che quería dicir, porque ten que ver con Galicia, estes días ocorreu, fixe un reportaxe importante dunha figura galega que é o catedrático moi conocido Iglesias, que foi o comisario de Galicia no tempo. Estábamos comentando que era importante que a Ciudad da Cultura que fose a Ciudad do Camiño, o Camiño da Música, con os grandes músicos galegos como Cristina Pato, como Foxo, e dos grandes imaxineiros, porque esa é unha forza de Galicia e que se potencia con o Camiño de Santiago, para toda esa imaxinería que ten esa gran trascendencia en toda a cultura, e Galicia é unha referencia mundial. Fixose unha gran exposición de toda a imaxinería ou ainda non se fixo? Como ves tú esta cousa, amigo de Sedeiro? Exposición de imaxinería, se fixo foi xa fai bastantes anos que xa eu non me lembro. Ahora mesmo que eu saiba non. Se falamos da talla de madeira, non digo xa a escultura ou de arte ou tal, o que é o oficio de tallar a madeira, estáse perdendo. Eu e os da miña idade, que temos 60 anos, tuvemos a sorte ainda de encontrar algunha persona xa maior, que xa daquela eran moi maiores, que eran os auténticos artesanos da madeira, que unha cousa é artesano, outra cousa é artista, aínda que a veces teñen que ir ligadas, non? Pois sabemos que non quedan xa, non quedan, que pode quedar algún da miña idade, máis ou menos, pero... Pois fíjate tú, con moito máis motivo para recuperar todo eso, e para darlle importancia que... Pero que ademais hai unha inquietude, sobre todo polos nenos, ou as nenas, os rapaces, cando te ven traballar, que quedan, porque non se imaginan que eso se traballa así, e iso como se corta, iso é que tens que ter cuidado, porque che meten as mans, collenche as gubias, e iso é peligroso, porque cortan, son obxectos moi cortantes e tal. A veces que traballei ante o público, pois tiña, pero unha inquietud pola xentilla, e usted non daría clases e tal, e tumba. Estou pensando, ao mellor, en formar unha especie de obradoiro para enseñar a xente. Claro que sí, porque... Manolo, acabas de sacar un tema importante, os grandes oficios, porque claro, agora, con toda tanta maquinaria, con tanto invento, con tanto rollo, os grandes oficios, os bons oficios se están perdendo. Non hai ningún Estado, ou polo menos en España, que proteja eses grandes oficios, sobre todo oficios que xa son de artistas, como é a madeira. Ahora sí, se están. Hai uns anos que teis razón que se perdían, pero ahora xa son conscientes e xa crearon as bases para potenciar a artesanía, que hai a dirección de artesanía e as escolas, e despois a investigación, porque xa pasara con a pedra, agora
agora hai unha nova escola de canteiros, está a Escola Maestro Mateu, hai unha nova escola maravillosa tamén de moda, tamén hai os dices tú, os artesanos, creo que é moi importante, porque se iban perdendo. A miña pregunta vai por un lado, unha cosa que a protejan e outra cosa que a xente que quera estudiar, quera practicar, se poden manter unha vida, digamos, normal de aprendizaje continuamente para chegar a esa certa edad e poden enseñar aos que veñen detrás, se efectivamente pode vivir, porque eu estou vendo por noticias que hai na prensa de que a cultura está machacando con impuestos, incluso o mellor Manolo, cando termine de jubilación, vai ter que ter de devolver a Hacienda moito diñeiro. Non é que estén machacando con impostos, hai unha tradición que é a gran tradición mundial, que é les artisans de la France, que son recuperando a escola de base, a potencian con os mellores artesanos e ten unha repercusión mundial, están en Hermes. Sí, pero fagamos unha pregunta a este señor. Ti vives da escultura? Eu ahora mesmo sí. É certo que desde que cando tiña 22 anos, como dixen antes, inaugurara esta exposición de artes, estuve hasta cerca de 30 anos, e despois, ca intención de ir levando as dúas cousas, montei unha industria que era unha carpintería de madeira, porque daquela ainda se facían os muebles tallados e tal, para ir levando as dúas cousas, ao final acabei facendo os muebles de cociña que se fan agora. E ganabas máis cartos que ca... Ganaba máis cartos. É o que vamos. É que isto parece moi utópico, escoito a falar por aí o señor conselleiro, outro tal, vamos ca realidade, señor conselleiro, vamos tal... Se pode vivir desto, é dicir, a pregunta clave, ti ahora empezas a vivir, pero... Tes moitas encargas, tío? Afortunadamente estou tendo encargas. Levo xa como... fai como 4 anos que decidín volver a isto xa, porque as dúas cousas non eu quería morrer facendo isto. Bueno, levoume un tempo entrar, costoume bastante traballo entrar, sobre todo no ambiente, que me coñeceran outra vez e tal, e agora podo decir que, bueno, a raíz do tema da Virxen da Barca, pois van salindo encargos por ese lado, bustos, pois si, levo como 2 anos xa que empezo e teño esperanza de acabar ben e poder vivir dignamente como... Xa, pero perdóname... Pero Manolo, pero é un solo, pero a cuestión é a seguinte, é dicir, Francia, Inglaterra, Estados Unidos, Alemania, hai unha tradición artesana importante, porque en España hai menos, porque o salario español é de 1.000 euros para baixo. Hai que un pouco saber isto. Entón, que pasa? O pasa non se pode dicir da cultura, porque hai moita xente da cultura, o único que quere é subvención, e así mata todo. O que hai que crear esa red, que si neso estamos de acordo, desos artesanos, con esa forza, con esas escolas, e despois con toda a gama de exposicións. O que sucede é que este tipo de consumos, pois é un consumo que non ten, digamos, a base todavía española, agora empeza a tela. Por que? Porque xa hai unhas posibilidades, pero se non hai esa capacidade de gasto, a figura que decía el, son 2.000 euros, pero 2.000 euros dun artesano que en Inglaterra, en Francia, valen de 6.000, de 8.000 e de 10.000 para arriba. Exacto, sí, entón, claro, esa é a cuestión, pero é importantísimo, e Galicia ahora recuperou con a Dirección Xeneral de Artesanía isto, que non pode é que a xente quera vivir de gorra, que é o que pasa con moito, perdónse a expresión, chorizo, que dice, pois aquí vamos meter a mao para dicir que se está machacando a cultura, etc, etc. No, a cultura ten que ser de calidad, se é de calidad vai para arriba, se non é así, non hai nada que facer. Entón, o que temos é que crear as redes para que o fagan posible e que haya artesanos, como estás dicindo ti, eso xa está, que estuvo a punto de perderse, pero por sorte é verdad que non ten o mercado, pero cada vez que... por eso é importante crear empleo, e crear crecemento, porque se non hai crecemento e empleo, non pode haber consumo despois distinguido. É que o comentábamos antes fora do programa, o tema dos gaiteiros. Efectivamente. Eu precisamente, me gusta moito facer os gaiteiros. Sí. Os gaiteiros dantes, non co traxe típico, que tampouco desprecio ni moito menos, pero o gaiteiro cos tocos debaixo dun árbol ali con a gaita feita por el posiblemente, e tocando. E cando lle decían o famoso tema que ti que faz gaiteiriña, ti que faz polo brao, todos tocando no millo, ti que a gaita na mão. Por qué? Porque os veciños estaban sachando no millo. Estaba mal visto, que que dicías ti que as festas que non se poñía nada máis que tocan os gaiteiros non o nome. Pero que ti sabes que aínda hoxe, aínda hoxe. Programa de festas de Marrozos. Actuación estelar para a Orquesta Panorama. Tamén actuará un grupo de gaitas. Sí, pero foxo que acabamos de escuitar con Portugal na presentación dun libro con a escola de gaitas, cambiou ese conto para que nos demos conta da importancia das diputacións, e estes días tocou Cristina Pato, que foi alumna del, nada menos que en Davos.
damos ao máis alto nivel mundial con as figuras do mundo. É dicir, a importancia de apoiar ben as cousas e facelas de calidad, que a Foxo o atacaron, que nosotros o estamos apoiando da Real de Escola de Gaitas da Diputación e a Escola Provincial, o mismo con os artesanos. No mes de agosto en Marrozos, sempre, o que estábamos dicindo, sempre orquestas, hai 3 días seguidos por Nosa Señora, de festas. Este ano, un dos días levaron o grupo Treixadura. Sí, que é buísimo. Estaba aquelo que non se collía. Claro, A comisión quedou, porque ademais recaudou na cantina máis que os outros días que as orquestas. Por eso digo que hai un cambio. Pero, gracias a quen hai ese cambio, penso eu, polas gaitas hoxe, a esos gaiteiros que antes eran vagos, que non valían para nada máis que para tocar a gaita, pero aguantaron, porque o levaban dentro, aguantaron ca gaita e despois empezou Cristina, aquí ao gran Bartolo. Foron os grandes Bartolo, un abrazo, Bartolo. Queda un minuto nada máis, me gustaría, pois, porque o prometimos, falar de que mañá sábado, concretamente en Marrozos, van a desfilar os xenerais da Ulla, que van xa con súa vestimenta. A climatoloxía está garantizada, bo tempo, que algún ano suspendeuse, te acordas? Algún ano suspendeuse, van cunha vistosidade os xenerais. Así que anuncio, por favor, para que despois, porque nos están vendo en Marrozos. Para empezar, eu teño unha fotografía na casa de cando eu fun de director da comparsa, que debía ter 16 anos, e levei tal molladura que ainda o pantalón non se secou hoxe, ainda sigue mollado. Bueno, pero ojalá este bo día, porque eso é interesante para a xente que vai a ver, luce moito máis todo, as vestimentas, os cabalos, ese é todo precioso, porque do contrario perdese moito, o ánimo da xente, todo eso. Ademais é a teatralización que fan precisamente como grandes actores que son, lendo os bandos, etc. Sí, o dar o alto ao final, que é impresionante. Que é sempre algo relacionado co momento, pois pode ser político, pode ser tal. Pois, mañá, recordarvos, mañán sábado en Marrozos, que está aquí pretiño da capital de Galicia. Bueno, Manolo, unha hora de televisión dá para isto. Volverás este túa casa e nos deja esta figura aquí. E atención, el que quiera facer un busto, ou cualquier peza. Sí, ou cualquier peza, que eu non me desanimo, eu non me desanimo, porque eu non teño un busto e me gustaría, coño, que aínda que fose, pois, non sei, no sitio máis oscuro da miña casa, ter un busto para que o día que eu morra quede ali aquel busto e a ver quen carallo me vai a tocar. Como dos senadores griegos e romanos. Pero vamos a ver, Luís, tens que aclararte, porque non queres incinerarte. Pois non, colles, cortas por aquí, sécante, e pois se pasa na madeira. Pero a ti non te gustaría tener un busto? Totalmente, Kiko, a ti non te gustaría... Un que, para quedar por ir a rolo. Mira, por 2.000 euros. Pero si 2.000 euros gastamos, coño, a la vuelta de las 500 tapas, coño. Amigo, pero se non somos amigos son 5.000, E a lo mejor non rebaja algo, Manolo. Eu penso con tempo cotizarme máis. Manolo, vouche dicir unha cousa que tocaste así un tema, e que é unha pena que non teñamos máis tempo, pero mira, todo ese noso arte, o folclore, por exemplo, os gaiteiriños, por qué? Porque a finura, a burguesía, nos minimizaron, nos fixaron, aí ven os da aldea. É como os carnavales eran impresionantes, era locura, era espontáneo. Viñeron os de arriba, non, hai que facer un carnaval máis fino, non é así, o sea que hai que reivindicar. Kiko, que nos cortan. Mira, menos mal que Iria es generosísima y aún nos da un minuto de gracia. Este libro es para ti. O pasado nunca pasa. Es gentileza de Teófilo Ediciones y te lo entregamos en su nombre nosotros. Para ti, en recuerdo de este programa, Manolo. Un gran libro de regalos. Muchas gracias. Muchas gracias a todos. Gracias a ti. Bueno, y maestro, cantamos una canción de despedida. Usted, señor, despacito con la Fisterra. Fisterra vai na proa, Camariñas vai no mare, Santa Uxía de Ribera, Obradogo, Tramiñar. Eu tamén choro, cando non me alomía meu ben, esos seus ollos.
estas armónicas, que hoy fueron dos, Armónicas. Hoy también Manolo Tengo que actuó ensayar con Manolo. armónica, Gracias a otra Kiko. con Kiko. Gracias a Kiko por prestarme. Señoras y señores, tío que tan te gustaría solo para que me fagas agradecerles su para presencia enseñarme. delante de los televisores y será, si Dios quiere, hasta la semana que viene. Recuerden, la semana que viene, programa extraordinario dedicado al carnaval. Adiós, amigos. Adiós. Carnaval gitano. La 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 la.